O chuvasqueiro de Aurora. Aurora estaba asustada. Todas as noites, cando papá volvía á casa, traía con el un monstro. Aurora escondíase debaixo da cama e tapaba os ouvidos para non o escoitar. Pero nin o seu acubillo, repleto de grilandas e luciñas, nin o seu gatiño, que sempre a acompañaba, daban escorrentado os berros daquel ser terrorífico. Esgotada, ao final adormecía despois de cantaroxar moi baixiño as cancións que lle aprendera a avoa Cuca. Un día, a mamá regaloulle un chuvasqueiro branco con botóns moi grandes de distintas cores e díxolle que o puxese sempre que sentise ese terrible medo que chegaba de socato. Os chuvasqueiros fan que a auga da chuvia esvare para que non te molle, díxolle a nai. Estou segura de que este tamén vai facer esvarar o medo para que non che entre no corazón. O medo de Aurora era tan inmenso como a escuridade dunha noite sen lúa, tan grande coma o can da súa amiga Lina, que lle daba polo queixo. Era un medo poderoso e forte, tanto como a voz do monstro que acompañaba ao seu pai. Aurora confiou nas palabras da nai e puxo o chuvasqueiro. Era tan bonito, suave e brillante, que lle pareceu que as mans e os brazos de algodón da mamá a rodeaban. Como sempre, ao chegar o papá, agochouse debaixo da cama para protexerse do monstro. Os seus berros esa noite eran máis arrepiantes ca nunca. Á mañá seguinte, coma cotío, a mamá espertouna. Levaba as lentes de sol e non as quitou en todo o día. Aurora decidiu entón que ela tampouco se ía desprender do chuvasqueiro branco ata que volvera ver os ollos azuis da nai. Ía co chuvasqueiro a todas as partes. Sentíase protexida, era como levar un anaquiño da mamá sempre canda ela. Pero a noite na que a nai se fechou no cuarto de baño, de onde o monstro trataba de facela saír, sucedeu algo que o mudou todo. Un botón do chuvasqueiro, o de cor amarela, volveuse cincento. Aurora contoullo a mamá e as dúas abrazáronse sen dicir nada. E o outro día, no que Aurora ouviu o choro desconsolado da nai, o botón encarnado virou dun gris aínda máis intenso. Así, aos poucos, os preciosos botóns do seu chuvasqueiro fóronse pintándose dun cincento cada vez máis escuro. O chuvasqueiro xa non era tan bonito e brillante coma antes. Unha noite na que o papá chegou antes do esperado, Aurora non tivo tempo de ocultarse debaixo da cama. Aurora fechou os ollos. Cando por fin os abriu, o chuvasqueiro era todo negro. O medo envolvía, e xa non quedaba unha soa cor nos botóns do chuvasqueiro. Aurora xa non recordaba os abrazos brancos, de algodón, que lle daba a mamá. Agora todo neste recio era negro, coma aquela besta, cada vez máis feroz, que lles quería facer mal e as tiña acantoadas. Aurora tentaba moverse, pero non o conseguía. Un medo xigantesco paralizábaa. Daquela a nai reaccionou, gritou tan forte como puido e enfrontouse a ese monstro terrible. Todo aconteceu moi rápido. Esa foi a derradeira vez que a cativa viu a cor da escuridade no chuvasqueiro, porque a nai xuntou a forteza necesaria para botar da casa a besta, Pedir axuda e lograr que ese medo e a cor negra saísen, por fin, da vida e do corazón delas. Con todo, o chuvasqueiro de Aurora non recuperou a cor branca que tiña o primeiro, senón que se tinguiu de lila, a cor da igualdade, da coraxe e a liberdade, que inundou de esperanza e alegría a Aurora e a nai desde o mesmo instante no que o monstro se afastou delas. E as cores dos seus grandes botóns foron regresando de un en un. Agora a mamá só usa as lentes de sol nos días moi luminosos e Aurora nada máis pon o chuvasqueiro cando hai tormenta. En eses días pode ver reflectido, nos preciosos ollos azuis da nai, a brillante cor lila do chuvasqueiro que a protexe da chuvia e fixo esvarar o seu medo para sempre.